Continuamos agora o nomeamento de novos cofrades cunha persoa que forma parte da historia desta festa e tamén da festa do viño do Condado de Oteo. O primeiro, este segundo nomeado deste gran capítulo, leva 20 anos traballando no Concello de Salvaterra de Miño. Dentro das súas funcións, unha moi especial é a de mellorar cada día os nosos eventos, conseguindo evolucionar para que os visitantes que chegan descubran algo novo, disfruten dunha experiencia innovadora. Montaxe, limpeza, venta, transporte, logística, imaxe, servizo de catering, supervisión. Así podría continuar ata mañá nomeando esa longa lista de traballos que desempeña. Porque ao final, ele é desas persoas que están silenciosamente facendo que todo este perfecto. Por todo isto e moito máis, o gran capítulo chama a Julio Domínguez Salgado. A ver, Julio, teño que decir que foi o único que non foi a confesarse. É totalmente necesario vir debidamente confesado a este acto. Vamos a nombrar de todas formas. Julio, xuras pola noso patrón San Lorenzo loitar e defender os nosos viños alá onde estés? Si, xuro. Se así o faz, que os deuses se den longa vida e sede para disfrutar. E se non, sexas condenado aos tristes eiros dos astros. Julio.